Instituto de Agroecoloxía e Alimentación, IAA, é unha iniciativa da Universidade de Vigo que nace coa vocación de se converter nun centro de referencia europeo de I+D+I no eido dos sistemas agroalimentarios. O IAA combina competencia científica, traxectoria e experiencias colectivas previas que permiten unha abordaxe multidisciplinar para crear novo coñecemento e deseñar novas ideas e tecnoloxías que axuden a promover un cambio de paradigma tanto a nivel de práctica agroalimentaria como a de políticas sectoriais. O Instituto organízase en 4 prioridades de investigación: saúde e calidade do solo, xestión e manexo de cultivos, calidade alimentaria e xestión e valorización de residuos. A misión do IAA é promover dende un entorno multidisciplinar a transición cara a un sistema agroalimentario sostible, circular, resiliente e seguro nun contexto marcado por grandes cambios globais. No ano 2025, froito do traballo dos 194 membros do Instituto, tanto investigadores como a persoal de apoio, publicáronse máis de 270 artigos de alto impacto, o 75% no primeiro cuartil do ranking IOTA-CR, e conseguiuse financiamento por valor de máis de 2,6 millóns de euros a través de convenios e proxectos, tanto nacionais como internacionais. Actualmente, cabe destacar que os investigadores do IAA coordinan 11 proxectos europeos en ámbitos como a biodiversidade do solo, a xestión agroecolóxica de malas ervas ou o desenvolvemento de produtos alimentarios máis sans e sustentables. A excelencia investigadora do Instituto recoñécese en diferentes rankings con 13 investigadores entre o 2% máis citados do seu ámbito. Isto posiciona a Universidade de Vigo no ranking Xangai publicado en 2025 no posto 17 das mellores universidades do mundo en ciencia e tecnoloxía dos alimentos e a primeira de España. Ademais, o IAA aposta decididamente pola transferencia de coñecemento ao entorno socioeconómico, o que se reflicte en 76 contratos de colaboración en I+D con empresas no 2025.